Hoxe facemos un percorrido pola historia recente das Pontes da man da Asociación de Estudos Históricos e Sociais UME. Esta entidade nace no ano 2003 a raíz das inquedanzas de varios veciños das Pontes para crear un fondo documental e promover o incremento do coñecemento e a difusión da riqueza histórica, co obxectivo da posta en valor e a difusión da cultura na comarca a través de publicacións que recollen o coñecemento histórico e científico da vila. Marisol Souto, a súa actual vicepresidenta, cóntanos como foron esas orixes desta asociación e a súa evolución ao longo dos anos. UME nace da inquedanza duns veciños das Pontes, sobre todo de amigos e xente que tiña un interés pola historia, pola recuperación da memoria colectiva, da memoria, digamos, de etnografía, do patrimonio, tanto natural como cultural, e de poñer en valor ese patrimonio, recuperar arquivos, documentos, planos, fotografías, documentación histórica, utilizala para escribir artigos e sobre todo para dar a coñecer a xente, para que non morra, para que non se esqueza. E entón, nese momento empezou así, empezaron 5 ou 6 persoas, despois ao longo do tempo foise engadindo unha xente, borrando outra, pero como pasa en todas as asociacións, uns por motivos e outros por outros, pero bueno, estamos aí, pois, un número que resistimos. Ás veces decaemos un pouco, pero bueno, entre nós vámonos animando cando un está baixo, outro intenta tirar del. Motivándose uns aos outros, os integrantes da Asociación UME mantéñense activos nesa labor de conservación e recuperación cunha premisa que Marisol ten moi clara: todo ten valor. A min o que me gustou desta asociación é que todos teñen claro que todo ten valor, todo ten valor. Hai un patrimonio material, pero tamén hai un patrimonio inmaterial importantísimo, que é o que está na memoria da xente, as vivencias, as ilusións, a nosa historia, o que foi a idiosincrasia do noso povo. As Pontes é así pola historia, polo pasado e así estamos neste presente. A pesares de que UME se constituíu no ano 2003, esa inquedanza pola conservación do patrimonio histórico, cultural e industrial xa lle rondaba a Marisol Souto dende ben nova, cando se incorporou como traballadora á mina das Pontes. Tuve moi claro dende o primeiro momento. Eu penso que dende o día 1 que entrei ali, que xa vin na miña oficina planos antigos, dixo, é que isto non se pode perder. E entón moita xente dicía, esa non vale. E digo, non tires que o gardo, E bueno, dentro da miña posibilidade, pois fun guardando cousas, fun interesándome polo pasado da empresa, polo pasado da mina, recopilando fotografías históricas, falando con compañeiros, facéndolles ver a importancia de que tiñan que fotografiar. Había que fotografiar todo, había que gravar, había que registrar. E, bueno, así, pouco a pouco, se foi, digamos, xuntando o arquivo que hai actualmente. Hai moitas cousas e hai moita documentación guardada da historia da mina que, a última hora, prácticamente definiu a historia do noso povo. Un dos proxectos que acometeu a Asociación UME foi a colaboración co Concello das Pontes para dotar de fondos ao Centro de Interpretación A Mina, proxecto que Marisol acolleu con moita ilusión, xa que para ela supuxo a posibilidade de dar a coñecer o pasado recente da vila. Nas Navidades pasadas, no Nadal pasado, o Concello dirixeuse a nosotros a ver se podíamos colaborar e podíamos, digamos, encargarnos da elaboración do contido deste centro de interpretación. Entón, digo, pola miña parte, polo meu esforzo que non quede. E, de feito, eu penso que traballei día e noite e fines de semana e fixen o que puide dentro dos meus coñecementos e as miñas posibilidades. E, creo que quedou unha cousa bastante digna e bonita de ver. Polo menos hai cousas que senón se perderían. E estamos dando a coñecer a xente nova, que para min é o máis importante, que os nenos das Pontes, que moitos deles xa naceron con este lago, que sepan de onde ven o seu origen, que sepan que foi as Pontes, a importancia e por que somos o que somos. Realmente somos moi atípicos en moitas cousas e é fundamentalmente polo noso pasado industrial.
Pero se hai un fito que marcou un antes e un despois na vida dos veciños e veciñas da vila e que Marisol Souto tiña claro que debía ser contado, foi a creación do lago artificial das Pontes. Hai moitas cousas, as obras de verán que se facían aquí, edificios que iban desaparecendo porque cambiaban de ubicación e tal, e tiña claro que aquelo había que registrarlo, que tiña que quedar. Pero, digamos, o momento máis crucial para min e o que me quitaba o sono, digamos, foi o enchido do lago. Eu tiña claro que esa era unha transformación da paisaxe tan brutal e que se non se registraba, o que vías hoxe xa non era o que ibas a ver mañá. Entón digo, que se isto non queda, isto morre para sempre. Non houve en España unha transformación paisaxística tan grande como a que houve nas Pontes, porque esta superficie entre a Escombreira e a mina, 800 e pico hectáreas na mina e 1200 na Escombreira, é que non hai, que son... Eso, imagínate. Por eso tuve ese interés de... teño fotos, eu penso que de cada día. Sí, hai día, centos e centos, miles e centos de miles de fotos do enchido do lago. Pero, bueno, me parece que naquele momento era o que queda, non queda outra cousa, máis que os vídeos e as fotos. E a memoria nosa, que dentro de 4 días non estamos, e entonces é o que vai quedar. Ademais das súas inquedanzas pola conservación do pasado e do patrimonio industrial das Pontes, Marisol Souto foi toda unha pioneira, unha das primeiras mulleres en traballar na mina. E así nos conta como o viviu e como, co paso dos anos, a empresa e a mentalidade dos traballadores foi mudando, adaptándose aos novos tempos. Realmente, eu cando entrei na mina eran 1800 homes e 17 mulleres, é dicir, que non chegábamos nin ao 1%. Más ou menos esa foi a proporción que se foi mantendo, bueno, digamos, os homes decaíron e as mulleres non, sí que nos mantivemos máis hasta o final porque éramos máis novas, igual por iso, e porque houve algunha incorporación a última hora. Pero, evidentemente, a mina era un traballo de homes, digamos, o que se entendía antes de homes. Sí que non houbo prohibición, digamos, explícita por parte da empresa de decir non te presentes ou non optes a un posto de traballo, por exemplo, de maquinista, de técnico, de peón. De feito, 2 mulleres se presentaron a plazas para peós e os aprobaron, pero cando viron o problema, sobre todo de baños, realmente foi así, porque era un problema logístico, é dicir, estas máquinas non tiveron servicios, que eso foi un gran problema, e entón había que ir ao aire libre, a intemperie, e, digamos, ás veces poucos sitios onde taparte un pouco, non? Digámoslo así. Entón, ofreceronlle outros postos na mina, pero nos edificios do Tesouro, nas oficinas. E, bueno, elas tamén o viron mellor. Sí que houve nos últimos anos mulleres no almacén, mulleres topógrafas, eu mesma iba moito á mina, pero, claro, non era, digamos, todo o turno de traballo. Tiñamos as taquillas e tiñamos as duchas nas oficinas do Tesouro e non pasábamos as 8 horas. Pero, bueno, sí que tuvemos, e claro, nós cando íbamos á mina, pues tiñamos eses problemas como eso. Despois, machismo no día a día cos compañeiros, non. Eu non notei, todo o contrario. Sempre me sentí moi ben acollida, dende o primeiro momento. Nunca houve ningún problema, porque, digamos, nun primeiro momento, a xente foi entrando, foron cambiando e tal, e foron se adaptando eles a nós e nós a eles. Tamén penso que non houve problemas de adaptación. Despois de toda unha vida profesional entregada por completo á minería, Marisol Souto conserva intacta a ilusión por poder preservar ese pasado recente das Pontes e poder deixar un legado para as vindeiras xeracións, grazas, en gran medida, a entidades como a Asociación de Estudos Históricos e Sociais UME. Primeiro, eu entendo que asociacións como a UME teñen que existir. Nós somos, penso que ahora mismo, como tal, que se dedique a este tema, a única asociación cultural sin ánimo de lucro que se dedica a temas culturais, a temas de preservación de patrimonio, a temas de divulgación científica, de coñecer a nosa historia, a nosa arquitectura, o noso arte, o noso pasado. Entonces,
Isto facémolo por gusto, porque é unha paixón nosa. Traballamos pola nosa inquedanza, polo noso interés polo patrimonio. E porque todos somos das Pontes, o que non quere as Pontes porque vive aquí, e queremos que isto se coñeza, que isto permanezca, que os nosos nenos sepan o noso pasado. A sociedade está nos dando moitas cousas a nosotros, estamos aportando moito. Esta sociedade de bienestar está nos aportando moito. E, sobre todo, os que temos tempo libre, os que temos inquedanzas, debemos de devolver iso á sociedade. A mí pareceme moi importante. Nos, por exemplo, cada ano, cando facemos a presentación dos libros, animamos a xente que colabore con nós, que hai recibimos a todo o mundo cos brazos abertos. Todos valemos para algo, todos temos algo bon que aportar. E ainda que só nos seña animar. Por outro lado, outra ilusión miña e tamén da asociación é a colaboración co patrimonio industrial. Entendes? A preservación e posta en valor do patrimonio industrial. Onde está o noso pasado? Onde está o noso patrimonio? Si tiráramos todo, pois non teríamos a Torre Eiffel aí, non teríamos a Ponte de Rande, non teríamos a central de Masó, a conservera de Masó, porque só entendemos que é patrimonio unha catedral ou unha pirámide. Non, patrimonio é todo. E o que nos dá de comer, a nosa economía, o día a día, iso é un patrimonio. Porque é a nosa, senón, é que se a cada un de nós lle quitas o pasado, é como se a ti che din, non sei quen é teu pai, non sei quen é o teu avó, non sei se naciche en Honolulu, naciche nas Pontes ou naciche en Estados Unidos. É que onde está o teu pasado? Pois é o mismo, as túas orixes son fundamentais. É que senón non sabes quen eres.